Concello está detrás apoiando e participando desde o minuto 1. Asinaremos nos próximos días o convenio coa asociación precisamente para aportarlle recursos para que poidan cumplir coas súas obligacións. Asinaremos tamén o convenio coa Cámara de Comercio, que, entre outras cousas, tamén contemplará isto, e espero que ao longo deste mes de xullo o Concello poida tomar a maioría accionarial na sociedade Uninova que temos a medias coa Universidade para convertila no ente instrumental a través do cal participaremos na posta en marcha do biopolo e precisamente o ser de titularidade maioritariamente municipal a través desta sociedade poidamos aportar os terrenos necesarios para a construción deste centro. En todo caso, é un paso moi importante, son pasos que se están dando na dirección correcta, que teñen un doble obxectivo: ampliar a base económica da ciudad e xenerar empresas e postos de traballo moi cualificados para dar salida ao excepcional personal que ten a nosa universidade e para industrializar, para darlle contido económico a moitos traballos de investigación que nacen e se desenvolven na universidade, pero que a continuación teñen que seguir a súa ruta fora de Santiago, fora de Galicia, incluso fora de España, porque aquí non hai tecido empresarial para darlle continuidade. Por lo tanto, moi importante. Tamén o día 1 se abrían formalmente a circulación os camiños de Santiago, a rede de albergues, os centros de acollida, etc. Se empezaban a emitir de novas compostelas. Bueno, son pasos moi importantes para a normalización da vida ciudadana e moi importantes para a reactivación da economía de Santiago. Conocimos estes días os datos do paro no mes de xuño, que reflicten unha pequena mellora en Santiago, pero que, ainda así, vemos que o 73% dos parados están no sector servicios. Isto quere dicir que é imprescindible reactivar o sector turístico, que é o que acubilla a boa parte desas persoas que maioritariamente nutren as listas do paro. Ben, por lo tanto, temos que seguir traballando, non esperamos unha recuperación instantánea nin inmediata, senón unha recuperación paulatina que esperamos que sea continua e, na medida do posible, sen pasos atrás. En este capítulo de recuperación da normalidade, os datos do transporte público siguen mellorando. En este sentido, os datos que temos do día 1 é que o número de usuarios comparado no transporte público cos do mesmo día do ano pasado, porque ora xullo é un mes diferente e hai que comparar xullo con xullo, eran o 50,5%, o día 2 baixou un poquinho, o 48%, pero en todo caso estamos en ese nivel de recuperación do 50%, moi modesto, porque, como é sabido, desde o día 1 se repuxo o 100% dos servicios habituales no verán. Por tanto, se temos un 100% de servicios e de momento temos un 50% dos usuarios, pois desgraciadamente se quere decir que a repercusión económica para o Concello vai a ser máis negativa. Con todo, bueno, seguimos as indicacións que nos trasladan desde o Goberno Central e desde a Xunta de que se recupere a normalidade no transporte, pero probablemente a un precio que non vai a ser barato. No transporte privado a recuperación é do 81,73%, xa viñamos dicindo que a recuperación do transporte privado é máis rápida que a do transporte público. Con todo, seguimos a notar aínda a repercusión desa minoración no número de viaxes e desa reducción do turismo que se vai recuperando aínda pouco a pouco. Pero, bueno, un 81,73%, sin lugar a dúbidas, é unha porcentaxe xa moi significativa e moi salientable. Bueno, pola miña parte, pouco máis vou a
a salientar desta semana. Non sei se teño preguntas, se hai preguntas as contestarei. Íñigo Caínzos da SER pregunta polo ultimátum da Escola de Música. Vai haber reunións con eles? Vai tratar de buscarse algún tipo de solución antes de que no día se vai ao Parlamento? Poden estar tranquilos para iniciar o curso con normalidade? Mire, nós na Escola de Música recibimos unha auténtica bomba de relojería. O dixemos o primeiro día e os primeiros que son conscientes de ese problema son os propios traballadores. Que ora, a hora de repercutilo públicamente, se obvie a naturaleza do problema, pois non sei que utilidade ten, porque nós sabemos cal é, eles saben cal é, e todos os que estamos no tema sabemos onde están as dificultades. Básicamente hai dúas dificultades de unha magnitud completamente distinta. Hai un problema puntual de tesorería por parte da empresa que está prestando o servicio. É un problema puntual que quedará resolto probablemente nas dúas próximas semanas, que basicamente se refire, eles cobran do Concello dúas partes, unha parte que é unha contía mensual que aporta o Concello para o funcionamento do servicio, no que cubre o déficit do servicio, e iso que se paga mediante factura, é dicir, a empresa presenta ahora no mes de xullo, o mellor xa presentou a factura de xunio, e normalmente na primeira quincena se lle paga esta factura. A última que se lle abonou é a correspondiente ao mes de maio, polo tanto, virtualmente estamos ao día, porque como moito a factura de xunio pode levar desde o día 1 ou 2 sin pagar, estamos a día 3. E logo é un problema puntual dentro desa tesorería que veu derivada da suspensión do cobro de tasas durante os meses afectados polo coronavirus, que iso será abonado polo Concello, xa presentaron a factura correspondiente, estánse facendo os informes e é posible que entre a semana que ven e a próxima se lles abonarán esas cantidades. Por lo tanto, hai un problema moi puntual, moi circunstancial de tesorería por parte da empresa que prestou o servicio, que razonablemente para mediados de mes debe estar resolto. E logo hai un problema estrutural. O problema estrutural ven derivado do concurso convocado no seu día, e o problema estrutural ven montado polo interés que tuvo o Concello en defender a esos traballadores. E non serían xustos nin gratos se non asumiran que se o Concello fora pola línea recta aplicando a sentencia, o que tiña que haber feito o Concello era resolver o concurso anterior adxudicándollo á empresa contratista, que é a única empresa concurrente, sin preocuparse das consecuencias que eso tiña para os traballadores. E ao revés deso, o que fixo o Concello foi estudiar xurídicamente o encaixe, deixar sin efecto esa licitación asumindo a posibilidade de unha reclamación xudicial por parte desta empresa, a posibilidade, o risco desta reclamación xudicial sempre de resultado incerto, para intentar resolver o problema dos traballadores. E o problema dos traballadores nace porque eles se acolleron a un convenio colectivo que non prevé que o novo concesionario os teña que recoller. É dicir, no seu día, e non creo equivocarme, si sospeito que escolleron o convenio que máis lles conviña desde o punto de vista retributivo, pero que non contemplaba esa cláusula. E o que di a lei de contratos é que era obligatorio incorporar nos concursos a cláusula de subrogación do personal cando así establecer o convenio. E eles saben que estaban en un convenio que non tiña esa cláusula. Por lo tanto, houve que reandar todo ese camiño. Se está preparando un novo prego de condicións que tiñamos previsto convocar no mes de maio, como por circunstancias da paralización dos procedimentos administrativos na administración, ese proceso, con motivo do COVID-19, ese proceso se dilatou e eu espero que se complete en este mes de xullo e que, por lo tanto, en este mes de xullo
se convoque o concurso. Pero non serían xustos, ni siquiera serían correctos co Concello se non reconoceran que en boa medida en este lío estamos metidos por intentar arreglar a súa situación. O digo falando con absoluta claridade, porque creo que como mellor nos entendemos todos. O Concello poido haber deixado o recurso presentado por Compostela Aberta no seu día, aceptado o concurso, adxudicado a empresa presentada, e logo o problema era un problema entre os traballadores e a nova concesionaria. E, en lugar de facer eso, Noa Díaz, precisamente, se empeñou en intentar resolver o problema dos traballadores. E todo isto foi o que nos complicou e nos trouxo e provocou este atraso. Ramón, de Onda Cero, que lle parecen os datos de ocupación hoteleira que fixo público Hostelería Compostela para este mes de xullo? Previsible. O vimos falando desde o principio. É dicir, isto é unha recuperación paulatina. É dicir, no transporte público que nunca deixou de funcionar, estaba dando antes os datos de que a día de hoxe, funcionando co 100% dos servicios, en realidad, a media dos 2 primeiros días de xullo é que temos un 49,25% aproximadamente de pasaxeiros. Bueno, nós o que buscamos é a tendencia, porque hai o dato que daba a semana pasada e que estábamos no 36,8, se non me equivoco, por lo tanto, todos temos que facer un esforzo, apostando por unha recuperación paulatina a medio plazo. Sabemos que este mes de xullo imos a sufrir, en agosto ainda imos a sufrir, pero se logramos recuperarnos con certa normalidade a partir de setembro, o esforzo merecerá a pena. E o gran esforzo que temos que facer entre todos é non ter recaídas, porque somos conscientes do que nos está costando superar esta situación e sabemos que calquer recaída probablemente agravaría moitísimo estes costos. Por lo tanto, o consello a todos, non demos os pasos de 2 en 2, nin subamos as escaleiras de 3 en 3 peldaños. Imos subindo peldaño a peldaño e paso a paso, con constancia e con unha dirección clara, pero sabendo que este mes de xullo abrimos para que isto repercuta en que agosto sea mellor e setembro e outubro aínda moito mellor. Bea Muñoz, de Europa Press, pregunta se a Policía Local vai facer un control de que se usen as máscaras e se multará en caso de que non se faga. Bueno, facemos todo o que podemos, pero volvo a repetir o de sempre. Mal imos se os ciudadanos traspasamos a nosa responsabilidade personal, a que afecta e colectiva, a que afecta a nosa saúde, o noso emprego, a nosa calidade de vida, ya traspasamos á policía. Dicimos, non, isto é responsabilidade da policía. Pois non. E se eu vexo a alguén sin máscara, me parece moi normal que diga, oye, te olvidas da máscara. A policía non ten capacidade para controlar a 47 millóns de españoles, nin a 97.000 compostelanos, e turistas aparte. Eso é imposible. Por lo tanto, temos que ter autorresponsabilidade individual e colectiva. E como colectivo, temos que, se vemos que en un parque infantil, que unha instalación deportiva, que en un comercio, que en unha tenda de establecimento de hostelería, que na vía pública non se respetan as normas, para decirlle algo, porque o problema o temos todos. E quen está actuando incorrectamente está poñendo en peligro non só a súa saúde, non só a túa irresponsablemente personalmente, sino colectivamente. Está amenazando aos teus fillos, aos teus pais, a ti mesmo, e está podendo ter unhas consecuencias económicas terribles. Como vai a funcionar este brao na Mariña de Lugo? Sin lugar a dudas, moito peor con
con este problema que acaba de saltar ahora aí. E en Santiago tamén nos pasaría o mesmo. Por lo tanto, a policía fará o que teña que facer, pero todos nós temos que facer o que temos que facer. Sobre a Escola de Música, como vai resolver ese problema o novo concurso, o da subrogación do persoal? Pois subrogando personal. Pero para poder incorporar eso, tuvemos que contratar informes xurídicos en algunha universidade, tuvemos que buscar expertos que nos deran sustento legal e todo isto hubo que reformular os estudios económicos e todo isto, pois, lóxicamente, ten consecuencias que nos complican a vida. Ahora mesmo, o borrador de pregos está no servicio de contratación e ten aínda que superar os informes da asesoría xurídica e dos servicios económicos da intervención. Por lo tanto, hai unha plena vontade política que confiamos en que cos informes que se recabaron os servicios xurídicos e económicos da Casa poidan avalala. Porque a solución, repito, máis sinxela e máis barata era a que tiñamos sobre a mesa. E, por lo tanto, aqueles polos que estamos traballando non me parece elegante ni xusto que sean xustamente os que máis nos recriminen, aínda que poida comprender este problema que están sufrindo. Mantendo os traballadores o convenio que teñen agora mesmo? Sin comentarios. Eles saben os cambios que teñen que facer e nós tamén. Non vou facer máis comentarios. Está entrando algunha pregunta máis. En todo caso, para ampliación de datos, hai unha concelleira delegada que ten un conocimiento exhaustivo da situación porque lle dedica moito tempo nos últimos meses a esta cuestión. Por tanto, voume remitir a ela e xa está. Xosé, da Radio Galega, vai controlar a Policía Municipal os aforos dentro dos locais de ocio nocturnos? Mire, pois non sei que contestarlle. A Policía vai que controlar todo o que teña que estar, todo o que este ao seu alcance. Si imos a depositar que toda a función de control a ten que facer a Policía Local, me parece impresentable. Hai, en primeiro lugar, ten que depender dos responsables dos negocios. E, en segundo lugar, hai, alo menos, 3 corpos policiales con competencias en esta ciudad. Unidade adscrita da Policía Autonómica, Policía Nacional e Policía Local. Entre os 3 deberán facer todo o que este ao seu alcance. Pero o que non é posible é que a mesma administración que elabora a normativa lle traslade toda a responsabilidade a outra administración que non participou na elaboración desa normativa. Por tanto, a Xunta de Galicia dispón da unidade adscrita que debe operar, o Concello vai colaborar, como non pode ser de outra maneira, e tamén se debe pedir a colaboración da Policía Nacional no ámbito urbano e da Garda Civil no ámbito rural, como debe ser. Moitas grazas e moi bo día. E volvo a repetir, paso a paso, escalón a escalón, actuando con prudencia, porque dá igual avanzar un día máis ou un día menos. O importante é que non demos ningún paso atrás, non teñamos ningún retroceso e, sobre todo, non teñamos ningún disgusto que lamentar. Mais nada, e moitas grazas e moi bo día.